Popular vive en outra galaxia. Non o entendo. Non sei que ten que ver Citroën coa Serra do Galiñeiro. Non sei que ten que ver. Non é o mismo montar unha nave que destruir unha serra. Non é o mismo. Donde están os valores do Partido Popular? Donde está ese amor que profesan a Galicia? Donde está, señores? Estamos falando dunha destrución de patrimonio cultural, patrimonio xeolóxico, patrimonio etnolóxico, patrimonio de todo tipo. É unha serra riquísima, das serras máis ricas deste país, e a queren destruir. E a queren destruir por unha empresa foránea que non vai a deixar en Galicia nada máis que miseria. Eso é o proxecto que teñen entre mans. Un proxecto que ademais xa estaba aprobado por ese enemigo seu tan recurrido que é o bipartito. Pois o bipartito tiña o plan de protección da Serra do Galiñeiro. E chega o Partido Popular e todo eso se vai ao garete. Para que? Para dar a unha empresa estranxeira sudafricana o permiso para que degrade a Serra do Galiñeiro. E eu me empezo a preguntar que intereses ocultos ten o Partido Popular coas empresas mineiras. Que pasa aí? Que hai detrás de todo eso? Porque algo ten que haber. Porque nadie pode ser tan cazurro como para permitir que destruyan o seu país gratuitamente. Ten que haber algo por detrás e algo moi sucio, senón non se entende. Non se entende que se siga adiante con algo que está rexeitado por todos os concellos afectados e por máis de 40 organizacións sociais. Non se entende, señores do Partido Popular, como se enfrentan ustedes a toda unha sociedade que está reclamando o seu patrimonio cultural, a súa historia. En calquera outro país do mundo estaría protexido, sería un ben cultural, se faría de eso un valor. Vaya rematando, por favor. E non unha destrucción. Para datos o do Ministerio, Galiza ten protexido un 12,07% do seu espazo natural terrestre. Asturias, o 22,19%, A Rioxa, o 33%, Baleares, o 14%, Madrid, o 13,72%, Cataluña, o 30%. Galiza, por debaixo da media do Estado. Menos protección do noso entorno que ninguén e queremos seguir a destruir. Non se entende. E non hai limitación, xa non sei o que leu o Partido Popular aquí, a emenda que teño outra. Vale, a emenda que dien di que se fagan con cautela e limitación. Como se vai a facer unha mina ceo aberto con cautela e limitación? A destrucción está á vista, está feita. E ademais, era o que comentaba a compañera do PSOE. Solo se vai aproveitar unha pequena parte do coltán, outro é lixo que vai a quedar na serra. Remate, por favor. Ben, para rematar, aceptamos as emendas do BNG e do PSOE, non se acepta a do Partido Popular, pero eu me gustaría saber se os señores do Partido Popular saben o que é unha mámoa, saben o que é un petroglifo, saben o que é un muiño navicular, ou simplemente, sin saber nada, nin coñecer a Serra do Galiñeiro, sin estar nunca en Chan de Prado, en Agua da Laxe ou en Santa Lucía, insisten en destruir algo que non coñecen. Moitas coñece. Gracias, señora Martínez. E se o coñecen é peor. Si saben Moitas o que gracias. É e o autorizan é moito peor. Son ustedes realmente un peligro para este país. Un auténtico peligro. Señora Martínez, peligro. Moitas gracias. Proposición do Grupo Parlamentario Popular de Galicia por iniciativa de don Miguel Ángel Santalices Vieira sobre a elaboración e implementación